A segunda edición do Premio Ría de Arousa xa está en marcha. O certame está organizado pola Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra en colaboración coa Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Esta iniciativa busca ideas innovadoras e viables vinculadas coa economía marítimo-pesqueira ou coa súa loxística. Outros factores a ter en conta é que se poña en valor a Ría de Arousa. Buscamos ideas innovadoras y viables relacionadas con la economía marítimo-portuaria o logística del entorno de Arousa. Los candidatos podrán ser personas físicas o empresas con menos de un año de vida, y el criterio de valoración de estos premios, pues, será la vinculación a la economía marítima, el grado de innovación, viabilidad económica, la generación de empleo y el respeto con el medio ambiente, ¿no? O gañador do concurso levará 2.000 euros para a constitución da súa empresa e un diploma en Business Administration valorado en 3.600 euros. Ademais, esta segunda edición trae unha novidade en canto aos premios grazas á colaboración da FECA. Desta volta, a ocasión servirá tamén para recoñecer a aqueles que emprenderon hai tempo e que agora poden presumir dun proxecto consolidado. E todo segundo indican para que os que xa emprenderon sirvan de inspiración aos emprendedores do futuro. Pensamos que podría ser positivo ir de la mano en este tema y reconocer a alguien ya con reconocido prestigio que esté, pues eso, pues, haciendo las cosas bien y ya tenga un bagaje, ¿no?, que nos pueda servir también de acicate para los que empiezan a desarrollar el mundo mercantil. A presidenta da Autoridade Portuaria considera fundamental apoiar iniciativas como esta que serven, segundo apuntou, para favorecer o progreso económico e social da Arousa. Debemos ser no solo intermediarios en la logística de las empresas, sino también agentes activos, actuando como dinamizadores de la comunidad logístico-portuaria y marítima en el desarrollo de la implantación de políticas de innovación. Este propósito se entronca en nuestra misión como empresa pública en cuanto a nuestro papel como agente de desarrollo económico y social y ejemplo de colaboración público y privada con el fin último de contribuir a la dinamización, desarrollo y pujanza de nuestro entorno. Na primeira convocatoria do premio participaron uns 15 proxectos. O prazo de inscripción para formar parte desta segunda edición rematará o vindeiro 10 de xuño.